Finalmente, Benito González non puido superar as queimaduras no 85% do corpo que lle causou o incendio do pasado domingo na antiga fábrica da Pontesa. O traballador do Grupo Nogar, empresa responsable da nave e concelleiro do PSOE en Marín, falecía esta madrugada. Estamos, obviamente, apenados. Eu, en primeiro lugar, quero transmitirlle o pésame á familia, tamén aos compañeiros de traballo, da persoa que faleceu, e tamén a Corporación de Marín, porque era concelleiro de Marín. O alcalde pontevedrés non só lamentou o seu falecemento, tamén cargou con dureza contra a empresa que almacenaba o gran nesa nave. Eu, a verdade, é que estou altamente sorprendido, non? Porque, efectivamente, eu pensei que unha empresa que ten, digamos que un prestixio, e tiña entendido que era unha empresa seria, non? Logo resulta que, bueno, pues tiña unhas instalacións sin ningún tipo de garantías e de licencia. Fernández Lores asegurou que a situación no interior da nave, na que se acumulaban gran e pipas de xirasol, era un perigo para os traballadores da empresa e para os veciños de Ponte Sampaio. Había risco nesas instalacións para as persoas, para os traballadores e mesmo para a población en xeral. Nos dixemos onte que era un polvorín e que realmente pudo ser peor, porque se aceptaron o teito que tiña amianto, e polo tanto, bueno, pois a min resultame sorprendente, non? Sobre todo porque ven de unha empresa que aparentemente pois tiña unha empresa seria e rigurosa, e non é certo, non? Dende o Concello de Marín xa se decretaron dous días de loito polo falecemento de Benito González. Pola súa banda, o Grupo Nogar lamentou tamén a súa morte. Esta tarde, os seus compañeiros concentráronse diante das instalacións da compañía no Porto Mariñense na súa memoria.